Hoxe, eu son Iago, son un compañero do grupo de normalización. Nada, o primeiro é dicir que obrigadas a todas por vir hoxe. A verdade é que emocionanos moito que funcione a proposta. Somos 180 visitas no ciclo e gosto ver tanta xente este tipo de temas. Nós somos unha asociación de estudantes en medicina que loitamos por defender un maior uso da lingua na nosa facultade. Esta proposta, este ciclo de palestras, é unha continuación dunha proposta que xa sacamos hai 2 anos, que quedou un pouco parada polo tema da pandemia. Só podemos facer unha charla. E precisamente esa primeira charla era sobre a saúde mental na Galiza. E é un pouco simbólico que, bueno, pois que hoxe, desde unha perspectiva distinta, pois que volvamos a tocar este tema que nos parece tan importante. Lembrarvos, ademais, que as que querades acudir a todo o ciclo, saber que o 13 continuaremos coa palestra sobre atención primaria. Será unha palestra na que pediremos un pouco máis do público, será un pouco máis mesa redonda que palestra uso. E logo acabaremos coa palestra sobre drogodependencias, na que teremos será un pouco máis expositiva, falarán un pouco máis exponentes e, bueno, esperamos que vos guste. A nivel logístico, que hoxe fixemos moi ben a verdade, agradeceríamos que chegarades un pouco como hoxe, uns 15 minutiños antes para poder entrar todas, sentarnos e empezar máis ou menos na hora. Hoxe a verdade que saiu bastante mellor do que pensábamos. Bueno, xa vos comentábamos que este é un ciclo que é a segunda vez que o facemos, isto é unha actividade moi especial para nós, a verdad, porque, bueno, nos loitamos por unha maior representación do galego no ensino, por unha maior representación do galego na nosa facultade e no noso grau. Con este tipo de iniciativas do estudantado, pois que se poden tratar temas que son do noso interese en galego e que o galego non é un obstáculo para a comprensión nin un problema realmente, senón que nos enriquece e que nos axuda a falar de temas que nos interesan a todas. Este ciclo de palestras está metido dentro dunha campaña máis ampla de benvida ao estudantado que chega este ano no noso grau. Está dirixida a dos grupos moi diferenciados de estudantado. O estudantado que vende fora de Galiza, estudantado que non coñece o galego e o estudantado galego falante de Galiza. O estudantado de fora de Galiza queremos quitarlle o medo a receber a docencia en galego e a comunicarse en galego. Queremos ensinarlle que o galego é unha lingua xa non só útil, sino que necesaria para desenvolver a toda a actividade asistencial en Galiza e que realmente aprendelo e falalo coa xente co que se poida falar é algo bo e non é algo que lles ansiedade nin prexuizo. E ao estudante galego falante queremos darlle unha mensaxe oposta pero complementaria. Queremos dicir que non abandone o galego. Moitas veces xente galego falante que falou durante toda a súa vida en galego nos seus círculos de instituto e nos seus círculos familiares, chega á facultade e ve un ambiente cunha hexemonía do castelán tan marcada, cunhas clases tan ríxidas, que moitas veces perde o uso do idioma. E realmente non ten por qué. Non temos ningún problema en falar na Galiza en galego e que realmente pode ser bo para calquera persoa de fora que lle falen en galego, que aprenda o galego e que se forme. Que queremos, en resumidas contas, é crear un clima de respecto de cara a todos os idiomas na nosa facultade. Bueno, xa para acabar, dicirvos que nós somos unha asociación, empezamos este ano, temos subindo a actividade que fagamos dentro da campaña de Benvida e tamén informaremos sobre novidades do ciclo. E nada, para todo estudantado de dicir que poida estar aquí, que non nos coñecera, pois aí tedes as nosas redes, podedes nos falar ou ao final da charla podedes achecarvos a calquera de nós podemos falar sobre as ideas que teñades e o que poidades aportar a este proxecto. Estaríamos moi agradecidas, queremos estar o máis representados posibles. E nada, xa a Elvira, que vai presentar a palestra de hoxe. Moitas grazas. Que queres? Saca fotos. Xa están montados os libros, xa teñen, non? Xa están? Sí. É que son unha persoa un pouco de estatura baixa. Nada, bueno, nos fixemos a entrega hoxe a modo de regalo, gracias a nosa ben querida USC, que nos dou proporcionado, unha serie de libros para as nosas poñentes de hoxe.
Estes libros enfócanse nunha colección de clásicos universais de filosofía, ciencia, historia, etc., que levou a cabo a traducción ao Servizo de Publicación da USC, que, bueno, nos pedidos se podíamos promocionar, podes atopar no Servizo de Publicación ou en distintas librerías. Está moi interesante. Por exemplo, neste caso, o libro que fixemos entrega, a traducción ao galego, fixo un exdecano desta facultade, o decano Otero. Entón, se estades interesados, que sepades que tedes a posibilidade de adquirido. Agora xa dou paso a miña compañeira a presentar a palestra de hoxe. Moitas gracias. Vale, pois nesta primeira palestra imos abordar o tema da saúde mental, centrándonos na situación de Galicia e analizando desde as distintas perspectivas e puntos de vista profesionais, dende a psiquiatría, psicoloxía clínica, enfermería. Entón, imos comezar con Iria Veiga, que é unha psiquiatra dunha unidade de saúde mental e tamén é divulgadora científica, e que vai a falar de como evolucionou a atención sanitaria e dentro da saúde mental e tamén vai a falar da súa situación actual. Non sei se podo mover un poquinho. Dime. Hago micro. No, no está. USM, ¿no? Vale, pues igual. E os micros están así, ¿no? Sí. Ben, pois, boa tarde. Moitas gracias por este alza que me puxechedes, que así xa non tiven que pasar o apuro de pedila. Bueno, son Iria, son psiquiatra no USM. Hoxe estou un pouco emocionada porque dime conta de que había moito tempo que non entraba nesta facultade, que foi a min, que cambiaron moitas cousas, outras siguen igual, pero houve algunhas que cambiaron, así que, bueno, se me vedes un pouco emocionada é por iso, para ben, vale. Vou intentar facer un percorrido de como se artella a rede de saúde mental en 10-15 minutos, vale? Entón, isto implica simplificar moitísimo un proceso que foi moi complexo, vale? En divulgación sempre decimos que simplificar é, en certa medida, sempre mentir, vale? Entón, a que se busquedes, leades historia da psiquiatría, porque hai cosas realmente moi, moi interesantes, vale? Entón, que vos valga isto como punto de partida para un tema que é infinitamente complexo e eu creo que infinitamente interesante tamén, vale? Ben, as unidades de saúde mental e toda a rede de saúde mental que temos hoxe ven dun proceso que lle chamamos desinstitucionalización. A desinstitucionalización comeza sobre todo despois da Segunda Guerra Mundial, e é un pouco a idea de que as persoas con trastornos mentais non deben de estar recluídos en hospitais psiquiátricos ou en dispositivos, vamos chamarlles, asilares, non? Senón que deben estar, na medida do posible, incluídos na comunidade. Isto está incluído nunha tendencia máis ampla, non? Que empeza, como vos digo, despois da Segunda Guerra Mundial, que é a constitución dos sistemas públicos de saúde. Os estados simplemente non tiñan a noción de que a saúde dos seus cidadáns fose unha ocupación do Estado en canto Estado-nación actual, non? Moitas veces eran ou ben institucións privadas ou ben ordes religiosas, institucións de caridade, as que prestaban asistencia sanitaria. Isto, no caso das persoas con problemas de saúde mental, era incluso máis despois da Segunda Guerra Mundial, se crean os primeiros sistemas públicos e estatais, que poñemos sempre como exemplo, así como paradigma, o sistema de saúde británico, o NHS, e xa en 1948 o NHS empeza a asumir tamén aos doentes con trastornos mentais. A partir da década dos 60 a 70, empeza xa a gran escala a desinstitucionalización. É dicir, os estados consideran que xa é unha que as persoas con trastornos mentais sexan tratados dentro do sistema público e sexan tratados tamén, na medida do posible, como decía, fora das institucións. Non? Un pouco
o grande fito, o grande símbolo, non? Deste proceso é o peche dos grandes psiquiátricos. Non? O lema un pouco deste proceso que se leva a cabo durante, como vedes, décadas, non? É un pouco este, o paciente na comunidade. Capaz de que as persoas con trastornos mentais vivan integradas na comunidade, na súa casa, con súa familia, desenvolvendo actividades tamén dentro da comunidade e en beneficio da comunidade. Un pouco a idea é esta, non? Neste proceso, como vos imaginaredes, non todos os países teñen o mesmo ritmo, non? Non todos os países van ao mesmo ritmo. No Estado español atopámonos con a dictadura, non? Que, aínda que moitas veces se di que foi o franquismo quen creou a Seguridade Social, non? Isto é unha verdade a medias, non? Realmente o que creou o franquismo foi pois, unha Seguridade Social no sentido de unha asistencia sanitaria que era un pouco como unha asistencia, casi diría, de caridade, non? Para aquelas persoas que non podían costear, pero a asistencia sanitaria seguía sendo, na inmensa maioría dos casos, e no caso dos enfermos das persoas con patoloxías mentais, estaba dividida entre institucións privadas, psiquiátricos privados, non? Que é unha cousa que agora nos chama moita atención, pero que era bastante frecuente. Este que está ao lado do hospital, que se chama Finca da Rocha, por exemplo, era un psiquiátrico privado, e había moitos outros en Santiago. Institucións de caridade, non? Que, como sabedes, por exemplo, o Hospital de Conxo estaba a medias entre a Diputación e ordes religiosas que o... E para as clases máis altas, ás veces, algúns establecementos que eran máis de tipo balneario, non? Que moitas veces tamén, de forma así un pouco oculta, trataban patoloxías mentais de xente que, bueno, pois que como que quedaba feo, non? Internar a túa filla nun psiquiátrico, pero en cambio nun balneario era como de mellor tono, non? Pois un pouco isto. Entón, era unha asistencia, xa vos digo, que non era pública, que non era universal, non? Non estaba ao alcance de todo o mundo. Ao fin do franquismo, créase no 83 a Lei Xeral de Sanidade. E é no Estado español agora cando sí que se toma xa, por fin, o rumbo do que se viña facendo en Europa nas últimas décadas, que era todo este proceso, non? Coa Lei Xeral de Sanidade, o que se postula é o peche dos antigos manicomios e a integración da rede de saúde mental na saúde pública. Isto é o marco xeral do que pretende. Despois o que vamos ver é como se vai desenvolvendo ese proceso. Porque sabedes, por exemplo, Conxo, pois, aínda hoxe non pechou. Outros grandes psiquiátricos de Galicia pecharon aínda nas últimas décadas, non? Ou nos últimos anos. Entón, isto é o inicio dun proceso que é moi longo no tempo e que moitas veces tamén atopa problemas logísticos, non? Vale. En este contexto, cando se crea a rede de saúde mental, tal e como hoxe si nós pretendemos que as persoas con trastornos mentais estean integradas, temos que crear dispositivos comunitarios, integrados tamén na comunidade, para atender a esas persoas. Non se trata simplemente de sacar o paciente do psiquiátrico e poñelo na súa casa, senón de prestarlle atención e incluir esa atención nunha rede de saúde pública e universal. Esta vía dispositiva é un pouco para que vos fagades unha idea de como funciona hoxe en día o de saúde mental do Sergas, vale? E puxen aquí a USM no centro dos... Non pensedes nisto como unha organización vertical, vale? Non pensedes que é de arriba a baixo, nin que as que están por arriba teñen máis importancia que as que están por abaixo, senón que prefiro que o vexades como se estiverades vendo unha tarta dende arriba, vale? Como se isto fora en plano e a USM estivera no centro. Sinto, porque as miñas habilidades co PowerPoint solo dan para isto, vale? Quixen poñer os... non me saliu. Vale, entón, a unidade de saúde mental debería ser aquel dispositivo de acceso máis inmediato, aquel dispositivo que leve a maior parte dos pacientes que necesiten atención especializada en saúde mental e aquel dispositivo que se coordine con todos os outros dispositivos. Vale? Entón, dende a unidade de saúde mental deberíamos, na inmensa maioría dos casos, programar, por exemplo, ingresos en unidades de vale? Unha unidade de hospitalización é unha unidade hospitalaria, como calquera outra planta hospitalaria, na que se atenden aqueles casos, digamos, bueno, como se propio nome indica, máis agudos, non? De descompensación grave. Podemos asimilalo a calquera outra planta médica.
Isto, por exemplo, tamén foi unha conquista da Lei Xeral de Sanidade, que aqueles pacientes que necesiten ingreso psiquiátrico ingresen nun centro hospitalario ordinario, vamos a decir. Vale? Non ingreses nun hospital psiquiátrico. Por outra banda, outras unidades como hospital de día ou unidades de rehabilitación, ¿no? Serían como unidades nas que serían un segundo paso de gravidade, digamos, despois dunha hospitalización de agudos. É dicir, unha persoa que está hospitalizada nun hospital xeral, pero que sigue tendo unha sintomatoloxía que igual non lle permite ser seguido nunha unidade de saúde mental ordinaria, ¿no? Podría beneficiarse deste tipo de dispositivos. E despois están, vedes ali naquela esquina, as unidades de longa estancia. ¿No? As unidades de longa estancia son aquelas unidades para persoas que, a pesar de todo este despliegue, como vedes, ¿no? de novos dispositivos, aínda así necesitan unha atención crónica. Aquí en Galiza, por exemplo, o que pasou foi que esa atención á cronicidade seguiu nos vellos hospitais psiquiátricos. É dicir, temos pacientes crónicos que aínda están, por exemplo, en coxo, ¿no? E que non se lles deu unha solución diferente da do antigo psiquiátrico para a atención a esa cronicidade. A Lei Xeral de Sanidade sí contemplaba outro tipo de solucións, como, por exemplo, pisos protegidos, mini residencias, pero iso ou ben non se levou a cabo ou se levou a cabo de maneira moi parcial. Entón, na área de Santiago, por exemplo, a inmensa maioría desses pacientes que non poden estar no seu domicilio porque precisan cuidados de longa duración, necesitan un sitio para vivir, para entendernos, que era o antigo psiquiátrico, non? Por iso, pues, ese tipo de unidades non foi posible pechalas porque non se dotou ao sistema de dispositivos alternativos. Outra maneira de ter os pacientes atendidos sin depender dese tipo de institucións arcaicas, non? E un pouco como manicomiais, vamos a decir así, sería, por exemplo, a existencia de equipos sociosanitarios, non? De equipos que puderan atender o paciente no seu domicilio, non? E que en Santiago, por exemplo, son os equipos de pero que aínda así son deficitarios para a poboación a que teñen que atender. Por poñervos un exemplo, a miña unidade de saúde mental, onde eu traballo, está no Hospital do Barbanza e os equipos de continuidade de cuidados de Santiago non chegan á área do Barbanza, a pesar de ser unha unidade de xestión integrada. É dicir, nós dependemos funcionalmente de Santiago, pero, por exemplo, ese recurso, na práctica non temos acceso a él. Despois están as asociacións de pacientes, que forman parte do sistema sanitario, pero sí están a suplir algunhas carencias que ten o sistema sanitario. Por exemplo, os pisos protegidos, na inmensa maioría dos casos, están en mans de asociacións de pacientes que teñen algún tipo de convenio coa Xunta. Entón, non é unha asistencia exactamente pública, non? É dicir, é pública a asistencia que se dá, pero non é dentro do sistema sanitario que se presta. E despois aquí en branco puxen outros dispositivos por isto que vos comento, non? Porque a Lei Xeral de Sanidade contemplaba a creación de dispositivos intermedios e dispositivos de crónicos que ou ben non foron creados ou ben foron creados en moi pequena medida, non? E que están aí como nun limbo. Están previstos, pero non se acabaron de desenvolver adecuadamente para a atención a este tipo de persoas. Non? E por iso, precisamente, falla ou é deficitaria, non? Esta desinstitucionalización a gran escala que prevé a Lei Xeral de Sanidade. Que é unha unidade de saúde mental é un dispositivo que, en primeiro lugar, debería estar ubicado na área de atención primaria. É dicir, deberíamos ser como a atención primaria da psiquiatría, por decirlo así, ¿no? E deberíamos estar ubicados nos centros de saúde. Digo deberíamos porque, no meu caso, por exemplo, unha vez máis non é así, eu estou nun hospital xeral, o sea, nun hospital comarcal, pero nun hospital, non nun centro de saúde, por unha cuestión de espazos, ¿no? O que pasa que non é exactamente igual que unha consulta de, por exemplo, unha consulta de psiquiatría deberá ser algo máis accesible e máis cercano, ¿no? que unha consulta de outra especialidade. Vai unha vez na vida ao traumatólogo se rompe algo, non? Pero os pacientes psiquiátricos moitas veces a vinculación que teñen a súa unidade é unha vinculación de por vida, non? Semellante ou se cadra non igual de intensa, pero deberá ser máis semellante a que teñen co seu médico ou médica de familia e por isto mesmo debería estar coordinada e físicamente cerca da atención primaria. O sea, o ideal sería que pudera sair pola porta e que ao lado estivera un médico de cabeceira. Por outra banda, unha unidade de saúde mental non é un dispensario de psiquiatría, non é unha consulta dun psiquiatra.
debera ser unha unidade multidisciplinar que contase con profesionais de psicología, de psiquiatría, de enfermería especialista en saúde mental, de traballo social e personal administrativo. Hai unidades de saúde mental que realmente combinan todos estes profesionais e outras, por exemplo, na miña unidade, temos un déficit claro de personal de psicología, non temos enfermeira, temos unha persoa de personal administrativo, pero non temos tampouco, por exemplo, traballadora social. Entón, moitas veces pasa isto, que as USM sí creáronse, sí existen, pero moitas veces en consultas de psiquiatría ou en dispensarios, nos antigos dispensarios, porque non están dotadas adecuadamente do persoal que necesitan. Deberá estar coordinada co resto de dispositivos, e para iso necesitamos tamén outro factor que o tempo, que tampouco temos, e deberemos ter autonomía e capacidade operativa. E isto ás veces tamén está un pouco limitado. Para determinados procesos, non somos perfectamente autónomos para decidir por que atención necesita cada paciente. Eu, por exemplo, para derivar un paciente a un hospital de día, pois non teño esa autonomía. Necesito de outro dispositivo, que neste caso sería a unidade de agudos, que realice esa derivación. Cando, en realidade, con esta idea de que a USM debe ser o centro do sistema, pois digamos que o profesional de referencia dese paciente que mellor o coñece, que mellor coñece as súas necesidades, deberá ser o psiquiatra da unidade de saúde mental. E, por outra banda, deberá ser accesible ao mesmo nivel que o médico de cabeceira. E co tema da accesibilidade, vou vos amosar así un pouco como curiosidade xa para pechar, non sei como vou de tempo. Vale. Nada, un minuto. Unhas buscas que fixen, vale, na páxina do Sergas, de diferentes termos, vale? Intentei buscar na páxina do Sergas, na páxina de cidadanía, no xeral, non como persoa calquera que accide, Intentei buscar psicología e aparece devolve estes resultados. Como vedes, é moi pouco friendly, para empezar, e para seguir que son todo cuestións internas de recursos humanos. Intentei buscar psiquiatría, mismo resultado. Intentei buscar saúde mental, mismo resultado. E intentei buscar xa dentro de e-saúde consultas de psicología ou de psiquiatría. Aparece primaria, hospitalaria, emerxencias, citas. Entón, isto non é o que eu entendo por accesible. Non sei a vos que vos parece. Pero unha persoa que necesita unha consulta psiquiátrica ou psicolóxica, na práctica non pode acceder de unha forma doada, nin na web do Sergas aparece ningún tipo de indicación de como se pode acceder a unha consulta de saúde mental. Indo un pouco máis aló, intentei buscar mental do Centro de Saúde Concepción Arenal, onde eu sei que hai consultas de saúde mental. Vale, pois isto é o que me devolve. Enfermería, farmacia, traballo social, pediatría, medicina xeral, pero non aparecen por ningún lado as consultas de psicología e de psiquiatría. Entón, o outro grande hándicap que eu creo que temos é o tema da accesibilidade, que está previsto que sexa así, pero en calquera caso o Sergas non está poñendo, parece, os medios como polo informático para que a xente acceda con facilidade a unha consulta de... Ben, e hasta aquí a miña intervención que vos quería contar. Non sei se... Pecho directamente? Sí. Sí, vale. Bueno, se alguén ten algunha dúbida que lle queira facer as todas ao final, se quere. Bueno, pois agora vai a intervir Sara Martínez, que é unha enfermeira na Unidade de Saúde Mental, e vai a explicarnos cal é o seu traballo dentro da enfermería
e que aportacións lle proporciona a enfermería á atención sanitaria dentro da saúde mental. Bueno, moitas grazas por convidarme, moitas grazas polo agasallo tamén. Como dixo a compañeira, eu son Sara e son residente de Enfermería de Saúde Mental no meu segundo ano e vou vos falar un pouquiño do papel da enfermeira especialista nos cuidados da saúde mental. Para comezar a introducir un pouquiño o tema, ainda que supoño que moitas das que estades aquí xa que vai, vou vos explicar que é iso do EIR. Pois o EIR é a vía de acceso á especialización que temos as enfermeiras e, polo tanto, se falamos do papel da enfermeira de saúde mental, a mí parece esencial que falemos disto, xa que considero que a especialización é fundamental para chegarlles ás nosos pacientes cuidados específicos e de calidade para a súa melloría. Na convocatoria para o exame do ano próximo ofertase un total de 5 prazas de saúde mental e para acceder a elas hai que facer un exame pois similar ao MIR, con 200 preguntas de 4 horas e media de duración. Se obtes praza, pois realízase un período de formación como especialista de 2 anos de duración. E, bueno, a miña experiencia como primeira promoción de EIR aquí en Santiago de Compostela é que aínda hai bastante descoñecemento no propio ámbito da saúde mental e da figura da enfermeira especialista. Lo que hoxe aproveito a ocasión e este altofalante que se me ofrece para reivindicala e poñela en valor por todo o que vos vou contar a continuación. Bueno, non vou entrar moito en explicar as competencias da enfermeira de saúde mental de xeito teórico, están no BOE, pódense consultar e ler, pero, bueno, a modo de resumo, estas competencias divídense en 4, asistenciais, docentes, investigadoras e de xestión. A parte asistencial, quizáis é a máis ampla e coñecida do noso traballo, é como a relación terapéutica como instrumento básico de comunicación no marco dos cuidados de enfermería, que vos falarei dela un pouquinho máis adiante, e outras tarefas no marco dos cuidados, como valorar, diagnosticar, executar e avaliar plans de cuidados de enfermería. En materia docente, temos funcións como educar en materia de saúde mental tanto a poboación xeral como a futuras xeracións de especialistas e colaborar na formación de outros profesionais. O alumnado de medicina que anda por ali perdido ás veces, eu adopto encantada, sempre. Nada, dentro das funcións investigadoras, pois temos xerar coñecemento científico no ámbito da saúde, impulsando liñas de investigación e de divulgación científica, e liderar ou participar en proxectos de investigación. E, por último, no ámbito da xestión, podemos dirixir ou participar na organización dos servizos de saúde mental e na determinación de obxectivos e estrategias. Bueno, supoño que todas coñeceredes o Dr. House. E para comezar a falar da relación terapéutica, traio-vos o Dr. House porque ele ten unha frase bastante coñecida que é que unha verdade básica da condición humana é que todo o mundo minte, a única variable é sobre que. Pois, bueno, eu traio-vos a este famoso médico da ficción como exemplo perfecto do que non hai que facer establecer unha boa relación terapéutica cas nosas pacientes, non? Entón, preguntaredes vos que é iso da relación terapéutica. Este concepto pode ter varias definicións distintas, pero a min gustame moito esta de Antonio Moreno, que é bastante clariña, e resume todo moi ben. E a relación terapéutica é aquela interacción significativa entre paciente e enfermeira, onde se establece unha alianza terapéutica basada na confianza establecida entre ambas partes e que ten como obxectivo principal volver a traballar. A relación terapéutica susténtase en 3 conceptos teóricos fundamentais, que son a consideración positiva e incondicional, a autenticidade e a empatía. Estes conceptos teóricos relacionanse a súa vez con adxectivos que os pacientes describen como considerados como ideais nas súas terapeutas ou na súa enfermeira de saúde mental. Por unha parte, a consideración positiva e incondicional require respeto incondicional. Isto que implica? Implica non xulgar o paciente, que en xeral chega a nós en condicións de vulnerabilidade. Por outra parte, a autenticidade da relación terapéutica é esencial porque non se pode conseguir ningunha relación nin alianza terapéutica en base a unha relación enfermeira-paciente que sexa falsa
e necesitamos implicación por ambas partes, honestidade, confianza e amabilidade, mesmo sentido do humor, unha ferramenta que hai que saber en que momentos utilizala e como. E, finalmente, a empatía, podemos demostrarlle ao paciente, pois, escoitando, acompañando cando precisa e ofertándolle a nosa disponibilidade e comprensión. E nada, as habilidades necesarias para establecer unha boa relación terapéutica son estas que vos resumo aquí. A concreción, xa que é necesario valorar a cada paciente para atender as súas situacións individuais e concretas. A inmediatez, aínda que podemos cumplila pola carga asistencial que temos e os recortes no personal, pero na medida do posible hai que intentar atender as demandas dos nosos pacientes no momento no que esta xorde. Saber confrontar é un elemento especialmente importante no caso dos pacientes de saúde mental. En moitas ocasións temos que confrontar ideas ou interpretacións erróneas da realidade dende un punto de vista imparcial e ao mesmo tempo empático. Para isto é un vínculo de confianza co paciente. Por outra parte, temos a autoconsciencia, que é algo moi útil a traballar, e ser conscientes da repercusión emocional que ten en nós o trato con cada paciente, recoñecendo os sentimentos que nos produce a interacción con ele ou con ela. E un pouco en liña con isto está tamén o autocoñecemento, xa que tamén é importante coñecer como nos sentimos e como reaccionamos ante determinadas. Por todo o mencionado anteriormente, o papel da enfermería especialista é fundamental nos cuidados da saúde mental. Nun contexto hospitalario, que é o que máis coñezo eu e no que máis experiencia teño ata o de agora, as enfermeiras somos os ollos, os oídos e a voz do equipo multidisciplinar. Somos as que estamos, ao final, as 24 horas do día cos pacientes e, xeralmente, os membros do equipo multidisciplinar con maior accesibilidade ou pois, para falar con eles ou para solucionar os conflitos que vayan xurdindo ao longo do día. Ademais, valoramos aos pacientes seguindo un patrón de necesidades para así poder achegar cuidados individualizados e adaptados á situación personal de cada paciente. E, por suposto, os plans de cuidados non son inamovibles, xa que diariamente podemos ver a evolución de cada paciente para readaptar o plan ao que precise en cada momento. Mediante a construción da alianza terapéutica podemos conseguir obxectivos, entre os que destaco os tres seguintes que vos vou relatar un poquinho. O primeiro que poño é a adherencia ao tratamento, que é fundamental en calquera tipo de patoloxía, pero especialmente nas patoloxías de saúde mental. É necesario que as pacientes comprendan a importancia do tratamento tanto farmacolóxico como non farmacolóxico para a súa melloría. En segundo lugar, está a educación para a saúde. Podemos resolver as dos pacientes en canto ao seu tratamento ou a súa enfermidade, e deste xeito tamén podemos tentar acadar o obxectivo de que o paciente teña unha boa conciencia da enfermidade, aínda que moitas veces é complicado, xa que os pacientes pois, con patoloxías de saúde mental ás veces non teñen conciencia da enfermidade. E, por último, podemos tamén achegar solucións aos pacientes para o afrontamento e resolucións de problemas, sen pretender unha función sustitutiva ou paternalista, senón alentando a autonomía do paciente e dándolle as ferramentas necesarias para que ele ou ela mesma o consiga de xeito autónomo. E, bueno, a teoría está moi ben para enmarcar un pouco a situación na que nos atopamos, pero eu creo que sempre é máis interesante ou máis visual ver como repercute todo isto na vida real. Aquí traio-vos un recente deste mesmo ano, 2021, sobre o Hospital Gregorio Marañón de Madrid. Neste hospital implantaron hai uns meses a figura da enfermeira especialista en saúde mental en urxencias, e a nivel personal parece un avance moi importante, xa que urxencias moitas veces é a porta de entrada do paciente de saúde mental ao sistema e o seu primeiro contacto co sistema sanitario. Entón, neste caso, no Hospital Gregorio as enfermeiras especialistas, mellorouse a calidade asistencial e reducironse os tempos de resposta. Neste ámbito de urxencias, os pacientes adoitan presentar sintomatoloxía aguda que require un manexo rápido e eficiente, pero ao mesmo tempo require duns cuidados profesionais e humanizados, polo que a experiencia e a formación que contan as enfermeiras especialistas
facilitan a asistencia e o manexo deste tipo de paciente. Por exemplo, técnicas de contención verbal, alternativas ás autolesións, técnicas de relaxación e información tanto ao paciente como á familia. Dende urxencias, as enfermeiras especialistas, neste caso, tamén se coordinan cos dispositivos de enfermería comunitaria para garantir a continuidade asistencial dos pacientes que marchan de alta ou mediante a acollida e acompañamento aos pacientes que ingresan na planta. En tan só un mes de funcionamento no posto de intervención, evitáronse en urxencias 80 fugas, 40 episodios de auto ou heteroagresividade e 35 episodios de axitación psicomotriz. Pero o máis importante é que os propios pacientes percibiron e referiron unha humanización do trato recibido e unha profesionalización da atención. Estes datos son moi positivos e reflexan a importancia da presencia da enfermeira especialista e do seu papel no tratamento dos pacientes. E xa para ir rematando, aínda que non a tan gran escala como no proxecto que vos acabo de comentar de Madrid, no meu día a día como residente, pois tamén atopei situacións na que a relación terapéutica enfermeira-paciente supuxo un elemento clave e moi positivo de gran relevancia para o benestar do paciente. O primeiro exemplo que vos traio que se me ocurriu facendo esta presentación sucedeu no equipo de continuidade de cuidados e, como explicou antes Iria, este servizo faise o seguimento e atención de pacientes crónicos a domicilio e, xeralmente, quen acude de xeito continuado aos domicilios é un equipo de enfermeira especialista e técnica en cuidados auxiliares de enfermería. O exemplo que vos traio é o dunha paciente que non quería vacinarse da COVID. Tiña varios factores de risco, entre eles a idade e algunha patoloxía respiratoria, polo que consideramos que era importante. A enfermeira que acudía ao seu domicilio pois levaba con ela case 2 anos de seguimento, logrando establecer unha boa alianza terapéutica coa paciente e, en base á confianza que tiña con esta enfermeira, a ir traballando con ela pouco a pouco, explicándolle en que consistía a vacinación, explicándolle os efectos secundarios, os beneficios, desmentindo falsos mitos, pois a paciente decidiu seguir o consello da enfermeira e vacinarse. E, ademais, dende continuidade xestionar unha cita de vacinación específica con Janssen para que só tivese que ir unha vez a vacinarse e, ademais, fixamos o acompañamento a esta cita de vacinación. O seguinte caso foi o dun paciente na unidade de agudos con diagnóstico de trastorno límite de personalidade que ingresaría varias veces por tentativas autolíticas. Eu coñecía a este paciente xa de todos os ingresos previos e tiñamos establecida unha boa relación terapéutica. Gustoume se podía falar con el un momento en privado e confesoume que conseguira obter un obxecto co que quería ou pretendía ou tiña ideas de autolesionarse. E, bueno, a confianza e o vínculo que se crea tamén serve para isto, non? Pois para poder saber e avisar antes do paso a acto, para poder ver ao personal sanitario non como teu inimigo, senón como unha fonte de axuda para dificultades coas que te atopes, que é o que debería ser, ou que eu penso que debería ser en todos os casos. Estive falando con el un bo tempo, case unha hora de reloxo, e tras esta conversación tan longa, díxome que se sentía mellor, pero que non podía darme o obxecto que tiña para non implicar a outra paciente. Entón, para mí isto foi un pouco frustrante, pero, bueno, polo menos o día seguinte souben que no turno da tarde, que finalmente que lle entregara compañeiras. Entón, bueno, o desenlace desta historia foi positivo. Cando estive noutro caso, cando estive na planta de hospitalización da unidade de desordes alimentarios, facía talleres de psicoeducación cas pacientes, traballábamos habilidades sociais, técnicas de relaxación, asertividade e inteligencia emocional, entre outras temáticas que lles interesaban a elas, non? E un día que fun pola mañá, isto pode parecer un detalle pequeno, non? Pero unha das pacientes díxome que o día anterior tivera unha discusión e que utilizara algunhas das técnicas de relaxación e de comunicación asertiva que explicáramos na sesión. E, bueno, a verdade é que a min fixome ilusión e resultoume moi gratificante pois ver que esta ferramenta que lle servía de axuda para o seu día a día. E, por último, un exemplo así máis xeral que vai en relación ca toma de medicación e o mantemento dos tratamentos e das pautas de inxectable,
Moitas veces os pacientes con patoloxía de conciencia de enfermidade neganse a tomar a medicación, pois basicamente porque pensan que non a precisan para nada. Entón, en algúns casos, como me aconteceu na unidade municipal de atención á drogodependencia, había un paciente que iba a poñer un inxectable mensual e que creou un vínculo terapéutico tan estreito coa enfermeira que o levaba, que neste caso o paciente non quería que ninguén máis o pinchase. Admitía o inxectable, pero se lle poñía a súa enfermeira. Pero, bueno, xeito conseguimos o obxectivo de que o paciente tivese a súa medicación e a súa enfermeira podería seguir traballando con el para que tamén aceptase e confiase noutras, pouco a pouco. Para ir rematando, como conclusión da miña intervención, quería dicir que moitas veces as enfermeiras especialistas en saúde mental facemos moito traballo invisible que non se pode medir ou avaliar por métodos obxectivos, digamos, pero que é moi importante, sobre todo para dito traballo reporta beneficios en menor ou maior medida, como vos comentei cos exemplos anteriores. Por todo isto, eu creo que é necesario un maior coñecemento e recoñecemento da figura da enfermeira especialista en saúde mental. E, bueno, eu faleivos moito centrándome na enfermería a nivel hospitalario, que é o que máis coñezo, pero tamén é esencial a labor de prevención a nivel comunitario e, por suposto, a intervención en atención primaria. Para isto é preciso aumentar o número de prazas a ir, porque son moi poucas, diminuir os ratios enfermeira-paciente e crear novos dispositivos para darlle os cuidados da mellor calidade e profesionalidade posible aos nosos doentes. E como todo isto realmente só se consigue ca participación política e a intervención na creación de plans estratégicos, coido que tamén é fundamental que as enfermeiras especialistas en saúde mental teñamos cabida nestes espazos políticos para o desenvolvemento de leis ou plans de atención á saúde mental. E xa para rematar, quería deixarvos con esta frase, cuxa autoría original descoñezo, pero que me gusta moito porque creo que resume perfectamente a función das enfermeiras en xeral e tamén das enfermeiras especialistas en saúde mental en concreto. Se podes curar, cura, se non podes curar, alivia, se non podes aliviar, consola, e se non podes consolar, acompaña. E ata aquí a miña intervención, espero terme axustado o tempo, máis ou menos, que non se vos fixase moi longa, e nada, se tedes calquera dúbida, pois xa despois no tempo final preguntadesme, e se non deixo vos o correo para que vos poñades en contacto comigo. E nada, moitas grazas pola atención. Vale, pois agora neste punto, Rosa Cerqueiro, que é psicóloga clínica nunha unidade de saúde mental, falarános da situación e das distintas limitacións que ten na actualidade a psicoloxía clínica, así como a súa perspectiva sobre o cuidado da saúde mental. Hola, bueno, agradezo estar aquí, que me deixarades participar e agradezo que vos tamén estedes aquí. Supoño que xa coñecedes máis ou menos quen somos os psicólogos e psicólogas clínicas dunha forma moi simple, un pouco decir que a psicoloxía clínica é a especialidade sanitaria da psicoloxía. Isto significa que o método de formación a través do sistema interno residente, cuya calidade xa non vou a falar, non, que xa coñecedes. Ocúpase dos fenómenos psicolóxicos e relacionais implicados nos procesos de saúde e enfermidade dos seres humanos. Eso significa que vamos a tratar con persoas diagnosticadas con un diagnóstico psiquiátrico, pero tamén con persoas con problemas e malestares emocionais que non teñen por que conlevar unha clasificación e problemas de axuste ás situacións problemáticas da vida, incluindo as enfermedades físicas e os seus tratamentos. Facemos avaliación e diagnóstico psicolóxico máis alá de categorías CIE, traballamos desde a prevención, a promoción, intervención precoz, que isto é moi importante, tratamento ou recuperación, e nun formato que pode ser individual, familiar ou grupal. Para que vos fagades un poquinho na idea
como é a nosa forma de pensamento, digamos, ante un caso que veña a consulta, independentemente, ademais, das escolas teóricas que as que podamos adscribirnos, salvo que seamos moi rígidos, sería un pouco este esquema. Empezando, por exemplo, por a parte de enfermidade, non? Ven unha persoa a consulta, pois cunha enfermedade, pois, imaginadevos física. Pois xa empezamos a pensar nas consecuencias para esa persona dependendo do tipo de por exemplo, se existe a presencia de dor, se conleva secuelas ou un grado de discapacidade, da evolución da enfermidade, por exemplo, non é o mismo un proceso de enfermidade que poda ser moi intenso, moi duro, pero que teña, unha resolución máis ou menos curta no tempo, que unha enfermedade crónica. Non é o mismo unha enfermedade crónica, pero estable nos síntomas, que unha enfermedade que curse con deterioro cognitivo, progresivo, vale? Xa a plantexarnos preguntas en relación con este tema, con este criterio. Pero, ademais, unha enfermedade que se dá nunha persoa, cunha biografía determinada, cunhas experiencias de vida, cun rasgos de personalidade, que ten unha serie de recursos de afrontamento, tanto internos como apoio social. Por exemplo, falando de biografía, pode vir unha persona, un home, imaginadevos, un home que ven a consulta de saúde mental, cun cuadro tipo TOC, que acaba de ser pai e que empeza a falar e vai surtindo no tema, na conversa, que tiña un progenitor, unha progenitora cun trastorno mental grave, entón empeza a enlazar esos primeiros síntomas que lle pasan a él coa posibilidade de ter unha enfermedade grave, xa de mitos e presuizos, que se dá xusto nese momento porque o pai ten medo a transmitilo. Imos pensando nesas claves. Pero, ademais, unha persona cun problema de saúde mental ou saúde física, dentro dunha etapa de ciclo vital que tamén determina o tipo de expresión emocional dese momento que está a vivir. Por exemplo, veñamos un adolescente que ten diabético dende a nenez, pero que xusto nesa época da adolescencia comeza con contos de rebeldía, non? Que pode pasar, que podemos empezar a pensar como para entender a esa persona e axudala, que está nunha época de reafirmación de identidade, cunha enfermedade crónica que conleva, certas limitacións, restriccións, protección excesiva e que a súa forma de reafirmarse é a través de rebeldía. Se non entendemos eso, dende esa clave, a nosa intervención, pode ser sin efectos ou incluso contraproducente. E axudaremos non solamente a persona, ao adolescente, sino tamén a familia sanitarios a entender desde ese punto de vista para darlle a resposta máis aceitada. Unha persona cunha enfermidade nun momento do ciclo vital e tamén dentro dunha cultura determinada, dentro de unha sociedade cuns determinantes económicos, culturais determinados. Por exemplo, recordo a unha paciente xa maior, con diabetes tamén, situación de pobreza en medio da crise económica que non quería ser unha carga para os seus fillos que tampouco estaban pasando unha boa época a nivel económico e decidiu deixar de poñerse insulina. Vale. Esta é a forma que temos de pensar nos casos, esta visión amplia, encaixa moi ben no que a OMS define como noción de saúde, que seguro que todos coñezades, non? É unha noción en positivo e integral, unha visión integral da saúde. Benestar físico, mental e social, non? E non solamente a ausencia de enfermedade. Podería quedar esa cita que vedes a vosa esquerda como unha anécdota. No 76 se calcula que habían 10 psicólogos en todo o Estado español na sanidade pública daquela época. O que, agora se enviou unha carta o que, depois sería o Insalud ao responsable, non, pedindo, ser incluídos dentro do Sistema Nacional de Saúde, o sea, daquela non se chamaba así, non? Estamos falando 30 anos despois de que a OMS na súa carta fundacional definira, non, a saúde nestos términos. Xa ledes a contestación, non? Comprendiendo la psicología, el estudio de la conducta y teniendo en cuenta que la misión primordial de la seguridad social es atender enfermos,
Estimamos que los psicólogos no tienen cabida como tales en la atención directa a los pacientes en las instituciones de la Seguridad Social. Bueno, pode quedar como unha anécdota, creo que ninguén se pode atrever neste momento a decir así tan claramente isto, pero bueno, ainda queda moito por avanzar. O problema non sería tanto no que ten que ver con o noso colectivo, non? Que tamén, senón que un problema que seguimos vendo a día de hoxe, que igual que falalo claramente, é que este modelo biopsicosocial, non? Que todo o mundo, bueno, pues nos apertamos a este modelo, a esta concepción integral da saúde e da enfermidade, dista bastante na práctica de chegar realmente a un entendimento deste tipo, tan necesario como, bueno, como ás veces escaso. Porque temos un sistema sanitario enfocado aínda na asistencia da enfermidade antes que proxectado á prevención e á promoción da saúde. Porque ese excesivamente ríxido e medicalizado, unha visión biologicista e parcializada da persoa, fragmentada. Tanto é así que diversas respostas humanas, comportamentos, sentimentos, estados se definen en termos médicos na súa descripción, explicación e tratamento. Cada vez máis as emocións humanas, tanto calificar como positivo como o negativo, tendemos a catalogalas como un problema que non pode estar e non debería estar aí. Entón, a partir de aí, bueno, a cousa se complica demasiado. Temos todavía, a día ainda hoxe, un modelo hospitalocéntrico, pouco coordinado internamente, coas axendas que temos todos, a ver como nos coordinamos, co compañeiro de al lado. E sen contacto con outros sectores, con potencial para intervir preventivamente, como poderían ser os servicios sociais ou educativos, xa que intervir nos factores que provocan as desigualdades sociais, e as desigualdades sociais teñen moito que ver co problema de saúde, con perder a saúde, pois teñen un efecto directo sobre a saúde e o benestar da sociedade. E como non estamos asistindo, é cada vez máis evidente, a un desmantelamento da atención primaria de saúde. Non sei se vos sona a declaración de Alma Ata, quedou aí moi lonxe. Cando a atención de saúde é un contexto sanitario comunitario accesible á poboación, a sana e a enferma, con disponibilidade e coordinación con servicios sociais e activos de saúde, máis achegados, además, aos cidadáns, non? As súas casas, ao seu lugar de traballo, e coa posibilidade de integrar equipos multidisciplinares. Temos este problema, entón non é un problema do encaixe do colectivo de profesionais de psicología clínicos, sino que é un problema pois, moito máis xeral. Bueno, falamos moito da ansiedade e a depresión con trastornos moi prevalecentes neste momento. Dende saúde mental temos unha visión moi privilexiada de como os determinantes sociais da saúde, que espero que estedes estudiando na facultade, e os factores estruturais minan a saúde mental e física das persoas. Poderíamos ver tantos estados depresivos, ansiedade, sexan ou non catalogados ou cumplen criterios diagnósticos como trastornos, como apunta a iceberg dun estado de tensión social cada vez máis elevado. Estou segura que agora mesmo todos e todas coñecemos casos ou mesmo pasamos por momentos moi apurados a nivel emocional. Fixadevos que isto ven do INE, non? Como pode, por exemplo, un 13% de persoas referiron haber acudido ao médico por un problema depresivo no 2000. É moito, son porcentaxes moi altas. Se vedes, caen nos anos da crise económica. Además, é moi suxestivo, porque primeiro parece que hai un impacto maior en ansiedade, que ten que ver coa incerteza do futuro, e logo hacia o depresivo, vamos, que casi correlaciona coñecemos sobre o estrés sostido. Vemos que Galicia está por riba, moi por riba da media estatal. Isto temos que escoitar desta realidade. Outro exemplo para que vexades, isto a mí me parece moi sorprendente, non? Non me colle por sorpresa, pero me impacta moito. As mesmos datos desagregados por xénero e por nivel de ocupación. O nivel 1 sería nivel directivo, asimilado a licenciados, e o nivel 6, traballos non cualificados. Pois vedes como de sintomatoloxía, de ansiedade e depresión aumentan cun
tal como disminúen o tipo de traballo cualificado, entón, bueno, temos que pensar en subempleo, precariedade, condicións de traballo penosas, non? Eso, en xeral, co nivel de ocupación, co tipo de ocupación, e mirade a diferencia por xénero. Ser muller é un factor de risco. Entón, eso como vamos a encaixalo? Non temos que darlle unha visión máis amplia de que está pasando? Ou vamos a utilizar como resposta casi exclusiva a bueno, xa vedes aí o incremento, non? Este é o problema que podemos estar tendo agora e tamén a oportunidade de implicar a máis profesionais dentro de equipos verdadeiramente multidisciplinares, porque cada un desde o noso saber, non exclusivo, podemos contribuir a esta visión amplia, diversa, veces entrar en ese debate entre nós saca mellor de nós para poder axudar a persona que está en esa situación de necesidade. Indo un poquinho máis ao concreto dentro da psicoloxía clínica en Galicia, bueno, pois dentro dese sistema que todavía é pouco cariñoso coa interdisciplinaridade, ratios de profesionais aquí en Galicia son máis baixas que a media do Estado español. Ata 2018, máis ou menos, éramos 2 psicólogos e psicólogas e medio por cada 100.000 habitantes, 2 e medio, un poquinho escasos, digamos, non? Ademais, bueno, como explicou ben Iria, os profesionais de psicoloxía entramos de cheo xunto coa reforma psiquiátrica, co proceso, co progreso e coa democracia dentro da psiquiatría. O que pasa que se nos queda un pouco curto porque creemos que, bueno, que a psicoloxía clínica, como dicía ao principio, non solamente ten que ver coa tratamento de persoas xa diagnosticadas dun trastorno mental, sino con outro tipo de procesos de vida que non teñen que ver con trastorno mental ou unha enfermedade mental. Entón, estar incluídos exclusivamente nos servizos de psiquiatría de forma clásica freou a expansión e con elo e o avance en equipos en outros servicios médicos. E isto é real. Claro, como hai, por outro lado, unha demanda tanto por asociacións de pacientes, os propios pacientes, usuarios foron pedindo cada vez máis unha atención psicolóxica, como por parte dos profesionais, a solución que se foi dando, e isto é a día de hoxe unha realidade, foi a privatización encuberta a través de bolsas, de contratos externos. Imaginadevos a oncóloga do servicio é unha persona que está contratada por unha asociación. Ás veces que ni siquiera non é especialista en oncoloxía, sino que, bueno, pois é licenciada en medicina, con todos os respetos, pero non fixo a especialidade. Bueno, pois está ocurrindo coa nosa profesión. E quizá o máis duro é a propia precarización das persoas contratadas deste xeito, vale? Son profesionais de segunda, entre comillas, por un menor soldo e peor que me parece que son máis importante. Estamos nos dispositivos de saúde mental, traballamos en interconsulta con outros servicios médicos, pero non formamos parte no día a día dos equipos e hai servicios que son especialmente sensibles. Deberíamos que estar a tempo completo nese servizo para traballar pois, moito mellor. Entón, o resultado é a saturación dos dispositivos de saúde mental. Eu tamén traballo na USM como bueno, as axendas son como son, as listas de espera son de meses, despois a espera para consultas de revisión tamén poden ser de semanas ou meses. Eso significa que non podemos realizar os tratamentos en tempo e forma, según estándares. Imaginadevos que nos din un antibiótico ten que poñerse 7 días, pero, bueno, non temos suficiente en 2 días e medio. Supoño que non é eficaz, non? Supoño que un antibiótico así pois está pasando cos tratamentos psicolóxicos. Poderían facerse un traballo moi eficaz en un período de tempo breve, de sesións, quincenais, semanais, pero non é posible na maior parte dos casos, ou si é posible coa voluntariedade dos profesionais. Co cual, hai un problema de inaccesibilidade. E iso, inaccesibilidade a tratamentos aos que se teñen dereitos. Estamos falando de violentar a lei de autonomía do paciente. E para determinados cadros clínicos, o tratamento psicolóxico é de primeira elección e non se está dando. Estamos falando xa de cousas serias.
Ademais, bueno, o programa preventivo, a prevención, bueno, pois brilla por a súa ausencia en xeral, co cual pode estar, pasa, que estemos cronificando reaccións que son adaptativas, que non son trastornos, pero de cronificarse non darlle unha solución no momento en que se poden convertir en trastornos xa máis difíciles de solucionar. Todo isto leva a unha quebra da equidade. Quen ten cartos, o gastos suficientes, sobre todo moita urxencia, moita necesidade, está cuidando de costas privadas, o cual non poñemos ningún problema, non hai un problema neso, pero non debera ser, por qué? Porque non pode esperar meses a unha primeira consulta. E, bueno, con todo isto, interna, non temos a capacidade de autoorganizarnos, quen sabe máis dunha profesión son os propios profesionais, non? Entón, se dá unha desigualdade profesional con respecto a outras categorías, xa que neste momento, e eu podo decir porque eu fixen eu o traballo, o 95% dos profesionais de psicología clínica no Sergas, pois queríamos un servicio propio para poder traballar de outro xeito e optimizar o noso traballo pois para aqueles servizos que iso, coordinándonos, como sempre, con todos eles e elas. Isto, en canto ás dotacións, as columnas verdes é a recomendación que no 97, hai 25 anos, a propia comisión, a comisión da Xunta de Galicia, pois establecía. En vermello están o número de profesionais que había no 2018 para todas as categorías que traballan saúde mental. En amarelo, hai agora un plan galego de saúde mental que prevé un aumento de dotación e están aumentando, e sería de que se contrataran todos aqueles que se prevén no 2024. Xa vedes que non chegaría sequera ao que se recomendaba hai 25 anos, e xa choveu, e o aumento da prevalencia de problemas de saúde mental non deixou de crecer. A que vexades un pouco, bueno, todos estamos por debaixo do que sería recomendable, pero é moi especialmente visual, bueno, no traballo social, na parte no biopsicosocial, no traballo social, na terapia ocupacional, tamén na enfermería de saúde mental, porque entrou moito máis tardíamente como especialidade e, bueno, que queda moito por desenvolver. E tamén os psicólogos, bueno, todo baixo mínimos. E ata aquí é todo. Vale, agora para rematar, Lucía del Río, psiquiatra e tamén profesora na USC, falará da saúde mental na xuventude, centrándose no tema do suicidio. Boas, gracias. Antes de nada, darvos as gracias á organización, porque a verdade que foi todo super fácil e bueno, se agradece moito como se... Vou a falar non tanto da saúde mental da xuventude e logo do suicidio, sino do suicidio en xeral, e logo me vou a centrar na xuventude. Vámoslo a facer a inversa, que eu creo que nos dá un pouquiño máis de perspectiva, vale? Primeiro, dar algúns datos de forma máis cuantitativa, non? Entre 708.000 persoas se suicidan no mundo cada ano. Isto quere decir que morre de suicidio unha persoa pois cada 40. España, comparado con outros países do mundo, pois ten relativos bons datos dentro do panorama internacional, con países con peores datos e vamos a decir que o cinturón do Mediterráneo e tamén algúns países de América Latina teñen datos un pouquiño mellores, os países nórdicos peores. E dentro de España, pois Galicia, Asturias, neste caso tamén no norte, pois somos os que manexamos os peores datos. Asturias é a peor comunidade e nós somos os segundos neste liderado
pésimo, vamos a decir. En España morren unhas 3.600 personas ao ano por suicidio, se matan, e en Galicia 300. Isto quere decir, bueno, pois, que casi cada día hai unha persoa que decide quitarse a vida, non? Como os adolescentes, un 25% dos suicidios que se dan pois en xente nova. É a terceira causa de morte entre os 15 e os 19 anos, a cuarta entre os 15 e os 29 anos de morte global, pero se nos vamos a morte accidental sería a primeira causa xa. É dicir, por encima dos accidentes de tráfico, isto pois, nos últimos anos pois, houve unha evolución en negativo, non? Para introducir un pouco a cuestión, os mitos sobre a conduta suicida que, bueno, pues todas as campañas de prevención do suicidio que se están poñendo en marcha, pues intentan agora pues facer chegar, pues compre recordalos, non? Un deles é que quen fala do suicidio non ten a intención de cometelo, e isto non é así, pois se sabe que 9 de cada 10 persoas que se suicidan teñen comentado previamente a súa intencionalidade de unha maneira máis ou menos directa, non? Polo tanto, esta idea de si lo dices es que non lo vas a hacer é unha idea total. Que a maioría dos suicidios suceden repentinamente sen advertencia previa, vai na mesma línea, que o suicida está sempre decidido a morrer, non é algo tan así, porque existe normalmente unha ambivalencia, non? Por eso é tan difícil avaliar o risco suicida, porque o suicida quere morrer, a vez non quere morrer, por eso todavía non o fai, ou o fai, pero logo non o repite hasta X tempo despois, porque se move en esta ambivalencia. Pois unha persoa que non ten intención de morrer e que está facendo xestos para suicidas no momento determinado, isto pode ir un punto máis alá e terminar nunha morte, entonces hai unha fronteira pois como, bueno, na que non é moi fácil saber se realmente onde empeza e onde acaba a decisión de cada quen, non? Outros mitos son que quen fose suicida algunha vez nunca deixará de selo, bueno, como se fose, non sei como decir, algo que ou que só as persoas con trastornos mentais se suicidan. É certo que as persoas con trastornos mentais teñen maior prevalencia de suicidio que a poboación xeral, pero iso non quere decir que os suicidas teñan un trastorno mental, é dicir, a relación non é nas dúas direccións, non? E despois outra é que falar do suicidio que pode animar a que a xente se suicide ou que isto saia en redes ou que fagamos este tipo de campañas pode facer que aumenten as conductas, non? Isto demostrado que non é así. Como vos decía, non todas as persoas que se suicidan padecen un trastorno mental, ni moito menos. Aínda que sí que é certo que as persoas con trastornos do estado de ánimo, con dependencias ao alcohol, con trastorno bipolar, esquizofrenia, trastornos de alimentación, drogodependencias, teñen maiores riscos, vale? Non vamos a profundizar nos datos concretos. Se nos vamos á perspectiva de xénero, neste caso, 3 de 4 acontecen en homes, mentres que as mulleres realizan máis intentos, un con 2 versus 1 no risco relativo, pero, bueno, normalmente os homes o fan con métodos máis cruentos, con maior impulsividade, con menor rede de apoio social informal que conteña as tentativas e con unha maior tendencia a esconder as súas emocións e sentimentos, polo cual, pois, están máis dados a non recibir. Non? Un modelo así breve que poida explicar por que nos suicidamos ou como se chega aí, bueno, pues unha opción, evidentemente, como que existe un trastorno mental de base, pero en moitos casos o que hai é unha crise psicosocial, vale? Isto xera unha idea, pois a idea de que vivir doi demasiado, de que se estaría mellor morto, e aquí, bueno, pois chegar a unha conducta suicida ou non vai a depender pois, de diferentes variables, impulsividade, a acceso tamén aos medios que nos van a permitir suicidarnos e o pesimismo e desesperanza, a crenza de que nada vai a cambiar ou de que isto vai a seguir así. Non? Como factores de risco individuais, pois temos intentos de suicidio previos, isto é un dos maiores predictores, non? A presencia de depresión, abuso de alcohol, os homes, bueno, a maioría delas xa os dixemos, e tamén
Factores de risco máis familiares ou contextuais, non? A historia familiar previa de suicidio, isto ten unha parte xenética, pero non é solo xenético, é dicir, un suicidio nunha familia é devastador e é algo que ten un componente traumático que fai per se, que haya posibilidades de que algo así se repita, vale? A existencia de malos tratos e factores sociais como un nivel socioeconómico, situacións de estrés laboral, falta de apoio social, etc. Non, retomando un pouco que vos contaba Rosa deste modelo biopsicosocial onde non nos podemos centrar, e moito menos cando falamos de suicidio, solamente nunha perspectiva biolóxica, vale? E é importante, isto non contar solo o negativo, sino os factores protectores, non? Que nos axuda a querer vivir, que é o que fai que queramos seguir adiante, non? Bueno, aquí poñen así unha serie, isto é tomado do plan galego de prevención do suicidio, pero, que veñen a dicir é vivir ben, ter bons vínculos e que estemos sanos mentalmente en xeral, confianza nun mesmo, habilidades sociais, apoio, capacidade de adaptarse a situacións adversas, etcétera, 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 estar integrado socialmente. E despois algo que a veces esquece, que é ter unha creencia ou unha práctica relixiosa, non? É dicir, cada vez e isto non se sustituiu por ningún tipo de espiritualidade, entonces, isto é tamén algo que fai que ante unha conduta suicida, non exista ese tipo de freno, non? En Galicia, dende o 2017, temos un plan de prevención do suicidio, pero non está moi dotado a nivel de fondos, entón, a verdade é que o que se di sobre o papel non está mal, non? Como que se decía na legislación, profesionais que ten que haber, pero logo estas cousas non se levan á realidade, non? E o que sí que estamos vendo é cada vez máis campañas de prevención. Esta é un exemplo da Confederación de Saúde Mental de España, non? Polo 10 de setembro, que é o Día do Suicidio, que reivindican? Que se cree un Plan Nacional de Prevención do Suicidio, porque hai plans en algunhas autonomías, en outras non hai un plan nacional, que se poña isto en primeiro precisamente de pandemia, que haya formación específica para os profesionais, que se cree un teléfono de 3 cifras, como pode ser o teléfono de atención ás vítimas de violencia de xénero para a prevención do suicidio, que aumenten a difusión as campañas de sensibilización e que nos centremos nos cuidados e na educación emocional das novas xeracións. E este daqui eu, o poría en grandísimo, non? Porque outro é que facemos cando xa todo está mal, non? Compre pensar antes, compre pensar que fai que non estemos a gusto, que o lazo social se rompa tanto que non queiramos estar en esta vida, non? E agora sí que chegamos á parte da adolescencia, que aquí, cando me plantexachedes, dixen eu, estamos vos, porque vou eu a falarlle á mocidade de como se sinta a mocidade, non? Entón, isto facemos moito, os psiquiatras somos expertos, porque falamos pros pacientes, falamos, por todo o mundo. Entón, eu vou a decir algunhas cousas que a min me parecen e que di a bibliografía, pero que entendo que ten máis interese que logo participemos e que sexades vos que nos digades a nós por que, non? Por que aumenta tanto a conduta suicida na adolescencia, non? Como factores precipitantes se teñen identificados, factores que teñen que ver coa identidade, coa aceptación, por exemplo, da identidade sexual ou de da identidade de xénero, o fracaso escolar, o abuso sexual, o bullying, acoso, humillación, malos tratos de todo tipo, separación ou pérdida de amigos ou compañeiros, cambios habituais de residencia ou de contorna social, o desengano amoroso, a morte dun ser querido, os problemas disciplinarios escolares, os períodos de exames, ou que exista un contorno pro-suicida, existencia dun embarazo non desexado e prematuro e a separación dos pais cando hai conflictiva entre eles, sobre todo se hai unha instrumentalización do fillo, se o fillo está no medio, non? Estas son, algúns dos factores que poden precipitar este tipo de conducta, non? E eu, facer un pouco unha reflexión sobre a sociedade que temos, non? Na que creo que a mocidade o que facedes é ser un altofalante do que non funciona, en realidade. Esta criminalización de que, non sei, que
non se queren vacunar, solo van a botellones, non queren ni trabajar, bueno, fronte a esta idea de síndrome de Peter Pan, hai sociólogos que falan máis ben do síndrome de nenos perdidos, non? Dunha sociedade dunha mocidade a que se lle dixo que podían facer calquer cousa, pero logo a liberdade é moi pequena, non? Porque houve outras épocas na que a mocidade non podía facer calquer cousa. Ti non te decían, sí, podes ir a estudiar moda a Madrid, non? Ti nacías nunha te decían pois que a ti te tocaba carpintería familiar, non? Claro, cando se poñen unhas expectativas na que, en teoría, ti podes facer todo o que ti te propoñas, porque ti te construes a ti mismo, non? Pero a sociedade despois te está poñendo un freno constante en isto, porque non é a realidade social que temos, pois evidentemente isto xera unha frustración tremenda, non? Tratase unha sociedade que se ten definido como a sociedade do ter fronte ao ser, non? En virtude non de quen son, da relación comigo, de como eu me vivo, non? Tamén se fala da paralización do desexo, é dicir, bueno, todos temos este exemplo de cando nos gusta un compañeiro, unha compañeira, e se nos resiste, non? E cuanto máis se resiste, máis te gusta, non? Esta cousa. Para os nosos desexos, nós necesitamos que os desexos non se cumplan inmediatamente. Se o inmediatamente, sí, se queda paralizado. É dicir, nós necesitamos ter un tempo de desexar algo, de querelo, de loitar por eso. Nesta inmediatez que temos, onde as cousas veñen enseguida e moi rápido, non hai tempo a estar en isto que nos move a vivir, que é desexar algo. E nos casos ven demasiado rápido, porque é todo moi inmediato, e noutros nunca chega, porque eu podo desexar ter un traballo digno en algo que me guste. Entonces, tanto cando nunca chega como cando chega inmediatamente, isto non nos produce saúde mental, que nos lo produciría é decir, vale, eu desexo isto durante un tempo, se traballa en isto e en algún momento isto chega, non? E isto fai que xurda un novo desexo. E aí nos estamos movendo no campo da saúde. Vale? Despois, en psiquiatría, en psicología, tendemos a decir que os vínculos nos enferman e os vínculos nos curan. Entonces, pois, fagamos os nosos vínculos depende en grande medida que queiramos estar en esta vida ou non queiramos estar, non? Que se trata dunha sociedade, dunha mocidade que parece estar hiperconectada todo o tempo. Eu pídolles en clase un experimento de estar unha semana sin redes e non o fai ningún 5% da clase, é voluntario, claro. Pero en esa hiperconexión hai moita soidade tamén, non? Entonces, bueno, pois contra a soidade, pois un like pouco fai, non? Despois hai unha loita entre a imaxe interna e a imaxe externa, non? Entre como eu me vexo e como eu me proxecto ante o mundo, non? Que cada vez se fai máis notoria. Bueno, no caso das redes se ve moi claro. E non quero ser unha apocalíptica ás redes porque trae moitas cousas boas, vale? Non me malentendades, é, bueno, pois unha expresión de un cambio social, non é algo que traian as redes solas per se, non? E despois a relación co corpo que se dá na adolescencia é un momento de cambio físico e de cambio corporal e o corpo moitas veces, vamos a decir, o lugar donde vamos a volcar pois o malestar e a agresividade, non? Donde vamos a retroflectar, é dicir, a volver para dentro esa agresividade que eu non podo dar con un puñetazo pois contra quen sexa, non? Un profesor, sexa, e isto se volve en contra do propio corpo. E despois do que vos falaba, como desta especie de desesperanza xeracional, non? De se nos vende que todo lo podemos, pero en realidad non é así, non? Esta idea de ni trabajan, ni estudian, non? Como se fose unha escolla estar en este lugar de apatía e de espera, non? Entón, bueno, neste sentido, pois o que nos digades vale. Entón, e xa para terminar, bueno, a última cousa que quería dicir é que evidentemente se necesitan máis recursos para a saúde mental, sobre todo nas especialidades das que falaba Rosa, pero non é só iso, non é só unha cuestión de máis recursos, porque senón é como poñer máis diques, pero el mar sigue viniendo, non? Entonces, bueno, claro que hai que facer máis campañas de prevención primaria e secundaria, claro que temos que ter máis psicólogos, máis
por cada habitante, pero eu me temo que como non haya algún mínimo cambio de modelo social, isto aumenta, non? Entonces, nese sentido, todo o activismo que se realiza contra a desigualdade, a riqueza, contra os procesos de discriminación, por un modelo centrado nos dereitos, polos servicios públicos, todo eso son campañas de prevención do suicidio. Non? É dicir, veíades moi clariño con esa gráfica segundo o tipo de traballo que cada un ten, non? Entonces decimos, vale, está ben facer unha campaña e falar do suicidio, eso está ben, pero se melloramos, se realmente hai clase media, que cada vez hai menos, pois estamos facendo unha actividade de prevención do suicidio, non? Entonces, bueno, un pouco esta visión máis social de unha sociedade máis sana, que manteña os lazos sociais firmes, que promova o apoio psicosocial tamén nos ámbitos informais, solo os profesionais os que temos que atender o malestar da xente, o malestar das persoas, ou atendemos as persoas, a sociedade en global, non? Estás triste, vete a psicólogo, e na que o malestar se poida expresar dunha forma menos violenta, porque a mí algo que me chama moito a atención é que digo, bueno, está ben que, por un lado, que o suicidio sala dun tabú e que o falemos, non? Entón, está xeñal. Pero a veces pasa o fenómeno contrario, e é que un adolescente é capaz de contar sortes ou que se quixo matar, pero non é capaz de contarte cal é o que hai detrás, é dicir, de contarte unha tristeza. Entonces, é máis fácil poñer nunha rede que me quero matar que poñer que te está pasando. Entonces, que aparece? Pois, como non hai tristeza, aparece depresión, non? Como non hai unha comunicación das emocións normais, o que aparecen son formas clínicas de manifestación de todo este malestar, non? Entón, a prevención tamén por aí, é dicir, por poder salir desta idea de que somos todos felices, non? Que poidamos falar tamén das cousas que non nos van ben, que poidamos apoiarnos entre nós e non só dende un punto de vista profesional. E nada máis, quédate neste mundo, poño, pero que este mundo vale a pena, vale? Veña. Ben, pois agora imos facer unha ronda de preguntas, así que se tedes algunha dúbida, levantade a man e a miña compañeira Laura xa vos pasa. Si, os do Teams, se tedes algunha dúbida, pois tamén escribidea no chat e xa lemos eso. Vale, hai unha pregunta. Como podemos acceder á atención ao paciente para suxerir incorporar personal á unidade de saúde mental? Vale. Ai, gracias, mellor. A ver, a atención ao paciente existe en calquera dispositivo, hospitalario ou centros de saúde. Entón, o máis cómodo é ir a onde se dan as citas, unha folla de reclamacións, que se chaman de reclamacións, pero realmente poden ser suxestións ou suxerencias, cubrila. E, ademais, parece moitas veces que escribir as cousas non vale, pero si vale. É dicir, os servizos a nos fannos chegar as reclamacións e os servizos si fan caso das follas de reclamacións, sobre todo se son moitas e no mesmo sentido. Así que eu sí que vos animo a presentar unha reclamación, unha suxestión neste sentido. Vale, creo que hai unha persoa no Teams que quere facer unha pregunta. Sí. O sea, se podes abrir o micro, facer a pregunta directamente. Sí, hola. Non sei se me escoita. Sí, Vale, hola, que tal? escoitamos. Vale, moi boas. Eu
quería facer dous comentarios breves. Un deles como paciente, porque me chamou a atención un comentario que me fixo a miña psicóloga do Sergas, que eu creo que define polo menos bastante ben un pouco que comentaban as compañeiras, que decía, claro, dábame cita, ¿no? Dun día para 4 meses despois, e me decíame, mira, Emilio, teño 40 bebés e 2 biberóns. La sabías la segunda. ¿Esta? ¿Has visto? Tina. Non sei se me escoita, sí. Bueno, escoítase cun pouco de interferencia, esa verdade. Se queres... Non sei se me escoita ben. Entón, eso por un lado, pero sobre todo... Escoita moi ben. Non se escoita moi ben. Eu quería tamén preguntar ás poñentes como podemos abordar, eu estou acabando farmacia, e como podemos abordar a sobreprescripción de certos psicofármacos e sobre todo aqueles que non se pode facer un seguimento farmacoterapéutico adecuado, como pasa cos benzodiazepinas, por exemplo, en moitos pacientes. Pois eso, cal é a vosa opinión de que perspectivas podemos ter para atallar este problema? Gracias. Quiero volver a hacerlo. Medio. Que no me lo... ¿Quieras? A ver, sí, vale, ok. Bueno, podíamos contestar calquera, pero... Sí, vale, que me teño que acercar mellor. Vale, ok. Bueno, é que aquí hai responsabilidade de todo o mundo. É dicir, hai responsabilidade nosa como médicos na nosa formación, non? Eu cando, bueno, pois, cando teño oportunidade de darvos clases sempre digo como pode ser que sigamos dicindo isto do modelo biopsicosocial e logo estudemos a esquizofrenia e solo demos o vi, non? Como somos médicos, ou do psico xa se encarga o psicólogo, do social xa se encarga a traballadora social, non? Bueno, pois que deixemos de parcelar un pouquiño isto e que empecemos a ter todos esa visión para que haya menor prescripción de fármacos, as medidas preventivas para non chegar a esa gravidade teñen que funcionar, non? É dicir, bueno, que haya maior número de psicólogos, vai a disminuir a prescripción de fármacos, que se fagan campañas para a limpeza de fármacos, que ahora en atención primaria a xente nova empeza a facelo, non? Os médicos de atención primaria máis novos collen esos listados de 12 fármacos e se poñen co paciente. Venga, vamos a intentar sacar, non? Bueno, pois que nós tamén, como psiquiatras, como médicos de atención primaria, nos vayamos acostumbrando a isto. E logo a sociedade, porque hai unha demanda de algo rápido, é dicir, hai unha demanda de dame unha pastilla. Direi que son das que tiro a baixa. A veces digo, pero que parece que son eu que non quere que a persoa tome unha medicación, non? Entonces, creo que tamén como cidadáns temos que entender que a saúde non é unha cuestión que el médico me dice lo que yo tengo que hacer, é dicir, que eu teño un lugar, eu teño unha autonomía, eu teño e teño que exercer esa autonomía dunha forma, non sei como decir, que eu non me quede como un suxeito pasivo al que el médico le dá non sei cuántas cosas, e se dar nada máis, non? Entonces, bueno, pois se eu estou tendo problemas no traballo e teño ansiedade, está ben que eu me tome así ansiolítico, pero eu terei que facer algo máis con eses problemas do traballo, tanto dentro do ámbito laboral, pois eu que sei, pois terei que falar cos sindicatos, como dentro do ámbito de ir a unha terapia, dentro do ámbito de buscarme os meus apoios, é dicir, eu teño que facer algo cos meus síntomas máis que demandar unha medicación, non? Entón, aquí temos responsabilidade todos, tanto os que prescribimos, os que non prescribimos, ou os que los recibimos. Entonces, bueno, creo que un pouquiño eso, como un cambio de modelo, non? En ese sentido. É o que se me ocurre, vamos. Non sei se vos... Sí, non esperar ademais que as cousas se saian por si mismas. O compromiso social é fundamental, a participación pública é fundamental, a colectivización do malestar é fundamental, porque senón aquí estamos falando, bueno, agora os profesionais nesa palestra
Temos que empezar a falar, como decía tamén ela, Lucía, non? De que nos pasa, de que problema estamos tendo, que non pasa nada con falalo, que empezamos a falar e vamos, aquí vai facer unha rolda que ninguén sae, non? Indemne delo, colectivizar o malestar para darlle unha saída, porque senón estamos sempre no ámbito privado, a partir de aí os presuizos, os mitos, non se pode falar e o que non se pode falar se estoupa, vale? Da psicología clínica parece que vamos contracorrente. Sempre digo así, nesta vida de fast food, que nos piden algo rápido e nos vamos lento, porque claro, seguimos preguntando e a Dalí dice, reflexiona, e é verdad que a veces chocamos con eso, non? Dame algo rápido. Incluso recetas de tratamientos psicolóxicos a que en 10 minutos. Entón, non me quedaría con eso, con compromiso social, colectivizar o malestar e empezar a falar do que realidade que como o elefante neste salón e ninguén dice que o ve. Complicado, pero non imposible. Bueno, eu tiña unha dúbida para Lucía, creo que da USC, porque vai pois bastante enfocada ao tema da docencia, pero bueno, tamén se calquera outra das poñentes lle gustaría aportar un punto, sería maravilloso. Neste caso, a mí me gustaría preguntar, porque eu son do ámbito da psicología, non de aquí da medicina, me gustaría preguntar con ese obxectivo de favorecer a saúde mental no ámbito biomédico, que é o que se lle ten que aportar aos futuros médicos, é dicir, aquí na universidade, que é o que se lle aporta a eses futuros médicos para intentar acadar este obxectivo? Que son bons médicos para favorecer a saúde física, sino que sexan médicos que favorezan tamén a saúde mental. Cal é ese punto extra para os médicos? É escaso totalmente na formación, é dicir, só hai que mirar o currículo non da carreira, é dicir, a saúde mental se lle adica asignatura de psicología médica, asignatura de psiquiatría e as súas prácticas. Logo hai unha asignatura de comunicación que tamén damos isto aquí na facultade, non? Bueno, pois 3 asignaturas e media por, pois non sei cantas son, 60, non sei físicas. Entón, evidentemente, hai un detrimento xa no currículo e logo se entenden como este tipo de materias menos psiquiatría, que xa hai máis especialidade, o resto, pois, por exemplo, en psicología médica, como este tipo de materias transversais que, non sei, que non importan ou que, non sei, como cando das ética ou valores ou cousas así, que dices, bueno, isto non te van a examinar, isto non che van poñer un examen super difícil ou isto, e entón se entenden desde este punto de vista. Claro, logo nós, cando nos enfrentamos a vida real, hai unha cuestión de competencias, non? Entonces, claro, non currículum ca necesidade de competencias que logo se requiren. E entonces, pois, a xente logo pois, fai as súas formacións en comunicación, en que a morte, en os procesos de enfermidades, as formacións pois un poquinho máis psicolóxicas, non? Entón, bueno, hai que cambiar o plan de estudios, non sei que deciros. Non sei que decir, non sei o alumnado de medicina que opinión tedes, porque vos pregunta un compañeiro que é psicólogo. Pois, basicamente, a formación a que eu tuven aquí nesta facultad foi a comunicación, que estuvo moi ben, porque a profesora nos explicaba un pouco, pois, como nos debíamos de comunicar cos pacientes, cales eran así unhas boas técnicas para expresar o que queríamos decir tamén para comprender. Despois, psiquiatría, resumiuse en ver charlas TED. Sí. O sea, o señor chegaba a clase, encendía o ordenador, nos poñía unha charla TED Talk e niños mirad la pantalla. Así que bastante horrible e despois o examen foi un despropósito que non tiña sentido ningún, que as preguntas non se correspondían ca materia dada e, bueno, a ver que tal as prácticas. Eu creo que é importante tamén
a formación das profesionais a nivel de xestión emocional e de coñecer os seus propios sentimentos e os sentimentos que rebotan neles, as vivencias que teñen no seu traballo cos pacientes. Entón, a formación nese sentido en todos os currículos eu creo que é escasa e ao final é moi importante no noso día a día no traballo, porque non deixamos de traballar con persoas, de ter as nosas propias emocións, os nosos propios sentimentos e problemas e demais, e temos que xestionar a parte dos nosos ou dos nosos pacientes. Entón, eu creo que a ese nivel tamén é necesaria, pois non sei, formación ou que nos expliquen, non, moitas cousas. Como fago, como me sinto eu cando teño unha paciente diante miña que está chorando desconsolada pois porque lle faleceu un familiar, por exemplo. Que fago? Como aguanto ese... Eu creo que nese sentido tamén falta moita formación e tamén creo que é importante para o futuro como profesionais e para poder axudar mellor as nosas pacientes tamén. Me parece super chulo eso que dixeche, Sara. Entonces, o retomo porque é certo que a mellor non é só formativo ou curricular, non? É dicir, pois eu que sei, hai outras formas a través de, imagínate, pois que grupos de alumnos tuvesen un mentor que acompaña ao longo da formación, non, na carreira e que permite isto, non? Pois a expresión das emocións que van xurdindo nas prácticas, como se van sentindo, non só dende o punto de vista dos coñecementos curriculares, sino tamén desta parte, eso se pode facer en pequenos grupos, non? É dicir, tamén de apoio, todas as iniciativas tamén de apoio entre pares na que non hai ningún mentor, nada, que son vosas propias, non? Pero que favorezan eses espacios. Entonces, bueno, nada, genial. Vale. Vale, algunha pregunta máis? Bueno, pois, se non hai máis preguntas, rematamos esta primeira palestra. Moitas grazas a todas por animarvos a vir. Moitas grazas a Rosa, Sara, Iria e Lucía.